Os tres bandidos. Éranse unha vez tres feroces bandidos de capa negra e chapeus negros. O primeiro tiña un trabuco, pum, pum. O segundo tiña un folcheo de pementa, shhh. O terceiro, unha enorme machada vermella, chas, chas. Pola noite, cando escurecía, poñíanse a espreitar a beira do camiño. Eran uns tipos terribles. Cando eles aparecían, algúns desmaiábanse co medo. Os cans metían o rabo entre as pernas e ata os homes de máis coraxe fuxían. Cando pasaban as carruaxes, botábanlle pementa nos fociños aos cabalos, ch, ch, e os cocheiros tiñan que parar. Despois, esnaquizaban as rodas a machadazos, chas, chas. E co trabuco amenazaban os viaxeiros e desvalixábanos. Os bandidos tiñan o seu agocho nunha casa na parte máis alta do monte. Ata alí carrexaban o seu botín. Tiñan cofres e arcas cheas de ouro, perlas, anéis, reloxos e pedras preciosas. Unha vez, nunha noite moi negra, os bandidos asaltaron unha carruaxe na que só había un pasaxeiro. Era unha cativa orfa, que se chamaba Úrsula. Estaba triste porque ia á casa dunha tía roñona a vivir con ela, e aquilo non lle gustaba nada. Por iso, cando os tres bandidos se lle plantaron diante, púxose toda contenta. Como os bandidos non atoparon máis nada na carruaxe, taparon a Úrsula cunha manta e levárona ata o seu agocho. Alí, preparáronlle unha camiña branda e deitárona para que dormise. A mañá seguinte, cando espertou, Úrsula mirou os cofres e as arcas cheas de tesouros. Que ides facer con todo isto? Nunca se lles ocorrera pensar que ían facer con toda aquela riqueza. E como Úrsula, a nena orfa, tanto lles gustaba, os bandidos marcharon na procura doutros nenos infelices e abandonados para coidar deles. E mercaron un castelo enorme para que todos aqueles nenos tivesen un fogar. Todos os nenos levaban as mesmas capas e os mesmos chapeus cos tres bandidos, pero de cor vermella. A historia dos bandidos, que recollían cativos orfos, correu de boca en boca. Todos os días atopaban algún neno diante da porta. Os nenos quedaban alí, ata que tiñan anos para ter a súa propia vivenda. Despois construían casas preto do castelo. Aquel lugar chegou a ser unha pequena cidade onde todos levaban chapeus vermellos e capas vermellas. E en agradecemento construíron unha muralla con 3 torres impresionantes, unha para cada bandido.